Buenos días. Xa logo son tardes. Cerramos. Sí, sí. Para vídeos que vive, a primeira volta que vamos facer aquí desde este. Desde aquí se maneja todo, non? Desde Sí. aí. É fácil de manejar, verdad? Dirección asistida. Bueno, ao principio case hai que, polo que vexo, facer un curso, verdad? Ou no bar Chidez, Un mini curso ou aí. no bar Chidez e lloar nelo. Sí. Bueno, ese depósito que é para a semilla, non? Para sementar, Cando verdad? se mete no viñanargo, xa vai sembrando directo. Bueno, isto de modelo ten 300 cabalos, verdad? Sí. E despois que hai algún superior a este, Si hai outra gama máis alta aí. cantos ten? Cantos cabalos ten? Bueno, depois hai máis grandes son de orugas tamén e hai Sí. tal, bueno. Levas moito tempo tú con isto? Nós compramos o primeiro cumbre desta marca fai 4 anos. 4 anos. Compramos un desta marca, O temos sea que dous. pilotando un trator destos 4 anos, non? Desta marca, si, de outra marca xa fai máis. E aí que é un mini ordenador, non? Si, de que é onde regulas todos os distribuidores, a fonte dos distribuidores, o brazo, o acción, a todo o pasa, non? Máis que nada con programado. Este ten GPS. E non distribuidor, pero non. Nós temos, já podemos nós ten, é verdade que traballa ben. Pero si lle pode adaptar, verdad? Si, si. Pois sabes que se vai moi ben aquí na cabina dentro, fresquito. Ten aire acondicionado. Aquí non será como eses que lle entra o polvo todo dentro, non? Aquí non entra nada de polvo, non? Tamén ten que andar con ele cerrado, con xente Sí, hai que estar cerrado, non? Ten música, se pode acompañar en música. Viene de roupa nova e... De corbata. E agora para abrir. Tira de baixo. Gracias. Venga, gracias, Vamos a ver.